Na confraría de Aguiño cualifican como case que desastrosa a campaña de Nadal. Mal tempo, mareas moi curtas e a escaseza de percebe fixeron que apenas se puidera traballar este recurso, que non soe faltar nas mesas durante o Nadal. Xa hai moitos anos que non pasamos por un diciembre, sobre todo, non me vai a decir desastroso, pero casi, porque bueno, non son varios factores, non tiñamos pouco percebe nas rochas, como se está queixando a maioría da costa gallega. Despois tamén en isto pois o mal tempo tamén fixo bastante mella no que é no de ir ao mar, porque tuvemos que buscar algúns días outras alternativas tamén, porque realmente o mar foi bastante mal, as mareas foron moi malas, ademais de coincidir moi mal na semana, pois mareas moi cortas, e axudados co mar, lóxicamente, pois tuvemos un día ou dous de que os precios foron en si máis ou menos razonables para estas datas, pero o resto do mes a verdade é que non nos foi nada ben este ano. As expectativas iniciais non eran tan pesimistas. Nunha das primeiras xornadas de traballo, o percebe acadou un prezo medio de 80 euros, chegando ao máximo a superar os 200. Un espellismo que non se volvería a repetir durante o resto da campaña. Tivemos un día aí que deixou un pouquiño o mar, deunos un pouquiño de tregua e ao mesmo tempo podemos traballar un pouco as mareas, foi das poucas mareas que tivemos decentes este mes, chegou a 211 euros o máis caro, un lotiño, e depois foi baixando e chegamos a unha media, bueno, a media foi de 80 euros, entonces sí que prometía, chegou máis barato a 20 e pico, 30 euros, pero claro, foi ese día, despois o resto dos días do Nadal non é nin por asomo, vamos. Como en todo, a mala evolución da pandemia tamén condicionou a campaña deste ano ao verse notablemente reducida a demanda por parte da hostalería. Estamos vendo como está o tema do virus e bueno, subiron tantos casos que nós desde principio de decembro só notamos no aspecto dos precios, porque claro, como lle comentábamos e preguntábamos cal era o problema, que só sabíamos en sí que era do virus en sí, era que están cancelando cenas e comidas de empresas.